daquela o escenario ideal sería podemos sobrevivir, mais permitímonos depender afectivamente. Non nos deshumanizamos. Vémonos humanas e sabemos que a dependencia ten que ser. E, de feito, a dependencia ten que ser e é. Que pasa? Que nesa idea de non depender, sí, de liberdade e de independencia, creamos unha dependencia tóxica. Esta idea líquida da equidistancia crea unha dependencia tóxica, na que eu, ata para evitarte, sociedade evasiva, eu dependo de ti. Na sociedade líquida as persoas teñen moitos vínculos, pero son superficiais e requiren de moito desgaste, porque ti tes que ter unha certa comunicación para dicirlle á persoa sigo aquí, sí? Mais non moita, porque non vai a ser que despois lle pareza que xa nos imos ver todos os venres, sí? Este xogo require de moita enerxía, é moi desgastante. Mais quen xoga iso é unha persoa que ten unha dependencia emocional insana.